Eu son a morte, dixo Oppenheimer cando viu os efectos da bomba atómica que el contribuíra a crear. Lembrou a frase do Bhagavad Gita: eu son a morte, a destructora de mundos. Isto é algo semellante. Acróstico, de Lois Pereiro. Somentes intentaba conseguir deixar na terra algo de min que me sobrevivise. Sabendo que debería ter sabido, impedirme a min mesmo descubrir que só fun un interludio atroz entre dous muros de silencio. Só puiden evitar, vivindo a sombra, inocularlle para sempre a quen amaba doses letais do amor que envelenaba a súa alma cunha dor eterna. Sustituindo o desexo polo exilio, iniciei a viaxe sen retorno, deixándome levar sen resistencia ao fondo dunha interna aniquilación, chea de nostalgia. Acróstico, de Femtus. Devidamente, extraído a soñar, arden no monte Dores lonxe do fatado Urcal. Dúas cadeas atanme, traidora, encravadas para afastar o min, ancoradas no voso frutuoso pecado, descarte de ánima desde o silencio. Din as sombras, eu amábao, pero enxeo la texa o voso sangue conxunto. Antes fun infante arma, despois a pólvora queimada. Desvalorizando o bico pola trabada, encontro na violencia o meu niño, arrastrado pola certeza do silencio eterno, o fado saúdo afogando no mar, deixándome con vos un día máis.